Que tal? Benvidos ao Telexornal. Galicia dá o salto europeo na loita contra o cancro cun centro integral para tratar os pacientes de toda a comunidade. A Xunta quere integralo na rede de excelencia europea. A Unión xa o seleccionou como estratéxico. Unha oportunidade non pode depender dun código postal, non pode depender de se vives un sitio ou nun outro, terás máis sorte, máis oportunidades, máis acceso. Koldo García di que non recorda o cobro de comisións na venda de máscaras e protexe o exministro Ábalos na súa declaración no Supremo. Quiere la pregunta, ¿recibía usted 10.000 euros al mes de Víctor de Aldama? No. Bien. Parecen imaxes dunha película de acción, pero é un operativo real. Unha patrulleira da Garda Civil persegue a toda velocidade unha narcolancha en Huelva. Levaban a bordo 4 toneladas de haxís e hai 4 detidos. Tamén veremos como están un pai e os seus fillos que acabaron co coche nun río en Negreira. Levaba os pequenos de tan só 2 e 5 anos. Un meniño está na UCI. Emborcaron despois de bater con outro coche que acabou estampado contra un muro. Rapidamente os veciños botaron unha man e rescatáronos da auga. Está sendo un duro día para Santiago e un gandeiro de Taboada. 19 das súas vacas caeron por un desnivel. 7 xa recuperaron mortas. Agora seguen traballando para rescatar as demais. Entregáronse as 48 distincións ao mérito deportivo que a Xunta outorga cada ano. Deportistas, institucións e xornalistas foron recoñecidos pola súa contribución ao noso deporte. Se non teñen claro aínda o sitio para ver a eclipse do 12 de agosto, hoxe é o día axeitado para elixir o lugar. Este 30 de abril é o chamado Día Espello da Eclipse. Isto que quere dicir? Pois que ás 8:28 da tarde o sol estará no mesmo sitio que o 12 de agosto, cando a lúa o vai tapar. Iso sí, se queren facer a proba, non esquezan as gafas apropiadas. Para ver o ceo máis azul hoxe hai que ir a Ourense, onde temos tamén as temperaturas máis altas. No resto de Galicia hai máis nubes e incluso pode chover algo. Koldo García descobre as súas cartas no Tribunal Supremo. Ataca o fiscal e preséntase como vítima de Aldama. Xustifica os ingresos de 10.000 euros ao mes polos seus negocios na América Latina e desvincúlase dos contratos das máscaras e do rescate de Air Europa. Koldo García deixa clara a súa estrategia no Supremo, preséntase como víctima dunha trampa de Aldama. Yo conocí a la señorita Jessica a través del señor Aldama. ¿Le presenta el señor Aldama como señora de compañía a la señora Jessica? Creo que es innecesario, ya ha quedado claro que sí. Di que el foi quen lle presentou a Jessica e que logo ela chantaxeou ao ministro. Ver que esta señorita en concreto, qué es lo que le decía a él, qué es lo que podía llegar a ocurrir. O exasesor de Ábalos desvincúlase dos contratos das máscaras. ¿Cómo voy a decidir yo la compra de mascarillas? ¿Cómo voy a decidir trasladar las necesidades que tenga cualquier persona? Sí, eso lo he hecho yo. E tamén do rescate de Air Europa. ¿Cómo voy a decidir yo un rescate o un crédito de 500 millones? Nega que Aldama lle pagara 10.000 euros ao mes. ¿Recibía usted 10.000 euros al mes de Víctor de Aldama? No. Bien. E xustifica así as súas propias anotacións nas que ia deixando constancia deses ingresos. Es que había varios proyectos que yo había iniciado en Latinoamérica y que los ingresos, ¿vale?, podrían ser de 10.000. No interrogatorio co fiscal saltaron chispas. Déjeme terminar, por favor. O sea, se lo pido por favor, porque me cuesta. Pretexto, señoría, yo voy a pedir que no se me interrumpa al fiscal a mitad de un interrogatorio. Acusouno de parcialidade e de querer desestabilizalo. Usted no está buscando mi inocencia. E mesmo lle afeou algún comentario. Me dicen que tiene un problema, y más en pandemia, echo a correr y me pongo a llamar a quien haga falta. Y eso es lo que hice. Como con los problemas de las mujeres.
Qué mal gusto tiene usted. O Goberno responde ás acusacións de financiamento irregular formuladas por Víctor de Aldama neste xuízo. Di que o empresario acusa sen probas. A portavoz Elma Saiz asegura que o Partido Socialista pedirá amparo ante o Tribunal Supremo. O Partido Popular, en cambio, sostén que as declaracións de Aldama son graves e cribles e presiona para que se investiguen. Haberá petición de amparo ante o Tribunal Supremo é a resposta que se anuncia dende o Goberno por parte da súa portavoz. Pedro Sánchez, sinalado por Víctor de Aldama nas súas declaracións ante o Tribunal, cancelou a súa axenda de hoxe alegando cambios de última hora. Categóricamente no hay financiación irregular y desde luego, actuaremos para pedir ese amparo y que no puedan manchar el buen nombre del Partido Socialista. Os socios de Sumar pechan filas co PSOE. Dende Esquerra Republicana piden probas. Pues entiendo que tiene pruebas, que las aporte. No las ha presentado, por lo menos. Pues entonces... Dende Podemos apuntan a que a estas alturas é complicado seguir dando por boas as explicacións do Goberno. Nos va a llevar un tiempo averiguar qué hay en el fondo de esa cuestión y lamentablemente el Partido Socialista nos lo ha puesto muy difícil para distinguir lo que es guerra sucia y lo que son verdaderos casos de corrupción. O Partido Popular cree que hai probas que acreditan as acusacións de Aldama. Si el PSOE y el presidente del Gobierno consideran que todo lo que dice Aldama es mentira, lo que tiene que hacer es poner una querella. Y hasta el momento no ha puesto él, ni todos esos ministros que dijeron que iban a poner querellas de las cosas que decía Aldama. No xuízo da Kitchen, un alto mando policial denunciou unha estrategia para desmantelar a unidade que investigaba a Caixa B do Partido Popular en tempos do goberno de Rajoy. Llegó un momento en que ya, para prevenir lo que estaba ocurriendo, nosotros mismos establecíamos una autocensura, es decir, evitábamos o matizábamos o buscábamos elementos periféricos para explicar cuestiones porque sabíamos que eso iba a ser un objeto de problemas. A sanidade galega marcase un reto para 2028, que o Centro Integral de Tratamento do Cancro que se vai desplegar en todas as áreas sanitarias estea integrado na rede de excelencia europea. Gloria. Sí, o obxectivo é conseguir que as 7 áreas sanitarias galegas conformen un único centro de coidado integral do cancro de Galicia. E isto non implica construir un novo edificio, senón traballar de forma conxunta. Que todos os equipos de todos os hospitais de Galicia traballen conxuntamente. Búscase poñer o paciente no centro e conseguir que cada avance en investigación se traduza o máis rápido posible nunha nova oportunidade de tratamento para todos os galegos. O Centro Integral do Coidado do Cancro de Galicia é un dos 14 designados en España para formar parte da Rede Europea de Excelencia no tratamento contra esta enfermidade. Busca potenciar o traballo conxunto. Mellorar os resultados en saúde e a experiencia da persoa paciente con cancro, integrando de forma efectiva a asistencia, a formación, a investigación, a innovación. O novo centro sitúa a Galicia a vanguarda europea e traerá beneficios para os pacientes. O verdadeiro reito non é avanzar, o verdadeiro reito está en reducir o tempo no que un descubrimento científico se transforma nunha opción terapéutica real. Será tamén unha escola onde formar os enfermos. Onde se forme de cara a decisións terapéuticas que debe de tomar, de cara aos síntomas e as posibles complicacións que lle poden surxir, e que se forme tamén respecto a hábitos saludables que ten que ir instaurando no seu estilo de vida. Potenciar o traballo en equipo para conseguir tratamentos pioneiros para todos. Unha oportunidade non pode depender dun código postal, non pode depender de si vives un sitio ou nun outro, terás máis sorte, máis oportunidades, máis acceso. Máis cousas do relato deste xoves. No prazo dun ano imos ver como as caixas de antibióticos van ser máis pequenas con menos doses. É unha recomendación da Axencia Europea do Medicamento para loitar contra as superbacterias resistentes. No mundo, segundo a OMS, 2 millóns de persoas morren cada ano por infeccións bacterianas resistentes aos antibióticos e a Axencia Europea do Medicamento quere con esta medida fomentar o seu uso racional. Por ejemplo, a día de hoy, la amoxicilina existe en bases de 20 comprimidos y de 30 comprimidos. Bueno, lo que se va a hacer es eliminar el de 30 comprimidos porque uno cada 8 horas durante 10 días son pautas muy marginales que no se utilizan tanto. Se fixese falta máis de 7 días, debe ser o médico quen o paute. Trátase de evitar que teñamos na casa medicamentos sobrantes.
y nosotros detectamos desde la farmacia que en muchas ocasiones pues el paciente cree que se encuentra o que tiene lo mismo que tenía en el momento que se lo recetaron y tira de ese envase para comenzar un tratamiento que no toma del todo en cualquier caso porque no le da para el tratamiento completo, ¿no? Y entonces es importantísimo que estos antibióticos continúen siendo eficaces. E para iso hai que completar sempre as pautas. Son medidas ás que se suma o financiamento europeo de investigacións para frear resistencias. Nos últimos anos España foi o país da UE que máis racionalizou o uso de antibióticos en veterinaria e o terceiro no caso do seu uso en medicina humana. O Congreso vai seguir tramitando a blindaxe constitucional do aborto. Esta mañá rexeitáronse as emendas á totalidade que presentaron PP e Vox. O Goberno quere modificar o artigo 43 da Constitución para consagrar o dereito a abortar. Votos emitidos 348. Acabamos de coñecer que outro preso da ETA vai poder sair de prisión durante o día. É Juan Carlos Iglesias, alias Gaddafi, que cumpre condena por 15 asasinatos. Entre eles o de Fabio Moreno, un pequeno de 2 anos. O Executivo vasco xa lle concedera o terceiro grao o ano pasado. Daquela fora recorrido pola Fiscalía, finalmente revocado. Agora volven concederllo. Xa circulan os AVE directos entre Málaga e Madrid despois de 3 meses interrompidos a raíz do accidente de Adamuz. O restablecemento faise con menos frecuencias das que tiñan antes. Esperemos que estemos todo bien, que la vía ya esté todo bien arregladito. Un poco nerviosa, la verdad, digo, bueno, a ver cómo va el viajecito. Hacía falta, sí, lo que subimos mucho a Madrid, se nota mucho el tiempo que se tarda, de las 2 horas y media, 3 a las 5 horas se estaba tardando 4 horas y media, y la inseguridad muchas veces de que si se va a retrasar. Malias incidencias, o presidente de Renfe defende a calidade do servizo e a puntualidade dos trens. O sistema ferroviario español someteuse a exame este xoves no Senado. O presidente de Renfe asegurou que invisten 3.000 millóns de euros ao ano en mantemento e, por iso, dalle un notable á súa empresa. Pues yo creo que la puntuaría con un 8. Porén, o gremio de maquinistas asegura que a calidade se resentiu porque se inviste moito en abrir novas liñas e pouco no mantemento das que xa existían. La gestión del sector en su conjunto no está siendo adecuada. La calidad y la imagen del sector ferroviario está bajando. Pero sí coinciden nunha cousa. El sector ferroviario es seguro, eso queremos dejarlo claro. Para Renfe la seguridad es irrenunciable. E por iso queren que se aclare o que pasou en Adamuz. Para nosotros son traumas como trabajadores. Renfe insiste en que neste caso tamén é unha vítima. Nosotros estamos personados en la causa penal como perjudicados. E pedironlle a Suiza que levou caso que investigue o 112 da Junta de Andalucía. Creen que a súa resposta ao día do accidente non foi eficaz. Nosotros tenemos más de 400 comunicaciones solicitando medios de emergencias. Os dous comparecentes laiáronse na comisión de que os partidos usen os trens na súa batalla política. E o Congreso convalida unha das medidas para paliar os efectos da guerra en Irán. O prezo do transporte de mercadorías por estrada actualizarase de forma automática se o combustible sobe máis dun 5%. A medida saiu adiante co apoio de todos os partidos, salvo Vox. A atención aos traballos que se van levar a cabo, que se están facendo xa nos viadutos do Morrazo. Para poder inspeccionar o estado das infraestructuras, os técnicos baixan con guindastres ata as unións das pías coas vigas. Todo para comprobar o estado das pezas e poder garantir que son seguras. Cada día circulan pola autovía do Morrazo preto de 20.000 vehículos. Para garantir a seguridade estánse a revisar, como lles dicimos, eses 3 viadutos para determinar as obras de mellora e reparación que se teñen que facer. Os traballos de inspección céntranse en revisar os neoprenos, as gomas que están entre as pías e as vigas dos viadutos que co paso do tempo poden desplazarse ou deteriorarse. Para poder revisar esas unións por baixo dos viaductos, ademais de drons, faise unha inspección ocular dende guindastres especiais como esta, que permiten desprazar a cesta onde van os técnicos e descender ata chegarse á unión das pías coas vigas. Nesta fase revisan 3 viadutos da autovía do Morrazo, o da Moura, o da Mo e o da Fraga. En setembro tocará cambiar unha ducia de neoprenos. Esos neoprenos pueden estar deformados, rotos o algunos desplazados, se denominan retados. Entonces la actuación consiste en alzar, izar con unos gatos esos
pilas para que las vigas queden libres y sustituir esos neoprenos por unos nuevos. Os condutores agradecen as medidas de prevención nunha vía moi concorrida. É correcto, porque iso toda a seguridade é pouca. Pareceme ben. Pasa que, bueno, estes daqui ainda son novos, estarán en boas condicións, supoño. A conselleira de Vivenda e Infraestructuras supervisou estas tarefas previas á reparación. Non se trata só, que por suposto tamén de incrementar os kilómetros de altas prestacións, senón que temos que conservar e manter as nosas infraestructuras e traballos como este teño que dicir que son espectaculares. Os traballos xa de reparación desenvolveránse durante 2 meses, en que se levantarán uns 2 centímetros as vigas e o firme para separar os dos piares e poder operar. Ás 3 da tarde comeza a operación Saída Especial de Tráfico da Ponte de Maio. Prevense case medio millón de desplazamentos en Galicia. Estamos en directo coa axuda das cámaras da Dirección Xeral de Tráfico na Ponte Internacional de Tui, que comunica Galicia con Portugal. Xa vemos que o tráfico é fluido e máis ben escaso a esta hora. Noutro punto no que tamén estamos coa axuda da DXT, na conexión entre Lugo e a Meseta. Esta operación de tráfico está marcada polo peche dun tramo da A6. Precisamente este tramo, este punto. Todos os vehículos teñen que pasar polo centro de Pedrafita. Aínda así, pois non hai ningún problema de circulación neste momento. Como lles digo, entramos nesta ponte festiva, facémolo co aeroporto da Lavacolla pechado, así que hoxe comprobamos o ir e vir de viaxeiros que collen o avión dende a Coruña, convertida estes días na principal saída aérea de Galicia. Uns que chegan e outros que se van. O obxectivo é común, aproveitar unha fin de semana longa para descansar, coñecer novos lugares ou reunirse con familia e amigos. A Mallorca me voy. Sí. Si estudio aquí voy a ver a mi familia ahora por el puente y tal, aprovecho. Para Madrid. Vamos a Mallorca de vacaciones unos días. Para aproveitar ao máximo o tempo, moitos decántanse polo avión, aínda que nestas datas sea máis difícil e caro conseguir pasaxe. Más del doble de lo que me costaba. Tenía como a 145 y he pagado 350 por el vuelo, o sea que la empresa contenta. Máis rápido sempre que non aparezan as temidas demoras. Me llega un mensaje que tu vuelo ha sido cancelado. Yo quedé en otro mundo, no sé ni dónde quedé, te digo la verdad. Así estaba xa o aeroporto de Alvedro a primeira hora desta mañá. 3 días seguidos dan para moito e para celebracións máis longas. Vamos de despedida de solteiro. Non podemos decilo. É sorpresa. Bueno, vamos a unha boda. Así que escapada, pero obligada. Durante estes días nos aeroportos españois operarán máis de 27.000 voos, dos que case 5.000 serán en Madrid. Unha porque é o máis grande do Estado e outra porque o 2 de maio celebran o Día da Comunidade. Un acueduto máis que unha ponte. Tamén son moitos os que elixiron o tren para desprazarense estes días. Demetrio, cal é a situación nestes momentos na estación da Coruña? Aí vemos viaxeiros. Hai movimento, como se pode comprobar agora mesmo nesta estación de tren daqui da cidade da Coruña, moitos movimentos ao longo da mañá, e iso que nos din que se agarda a maior afluencia de viaxeiros nas próximas horas, será pola tarde, porque moitas persoas que traballan pola mañá que poden aproveitar esta ponte especialmente longa, con ese festivo de mañá a venres, pois aproveitarán esta tarde para coller o tren, así que agárdase que pola tarde esta afluencia que xa agora é intensa se multiplique por bastante nas próximas horas. De carencias ferroviarias, en concreto en Ferrol, falaba esta mañá a voceira nacional do BNG. Ana Pontón di que a comarca ferrolá precisa de forma urxente investimentos. Que en Ferrol, xa, eu digo, non temos un ferrocarril nin do século XX. Temos un ferrocarril, casi podemos decir, do século XIX, con unhas frecuencias, con unhas distancias, vamos, que non son admisibles para unha área da envergadura de Ferrol e para o que se está xogando Ferrol pois no futuro. Sabémolo todos, viaxar resulta cada vez máis caro, pero cunha moeda como esta. É unha moeda d'1 €. Aínda se poden mercar billetes de bus urbano en varias cidades. Saben onde? É €1. O euro que se paga por un billete individual comparado con outras cidades é un prezo asequible. Falamos do prezo do billete ordinario sen descontos, que en Lugo e en Ourense é inferior a esa moediña, a do euro. €1 xusto é o que custa noutra cidade, en Santiago. €30 nos buses urbanos da Coruña e €1,60 en Ferrol e en
Pontevedra. Un chisco máis, 1,63 é o que custa en Vigo. Vigo é agora mesmo a cidade co autobús urbano máis caro de Galicia. O billete ordinario aquí custa 1,63 céntimos, pero hai descontos para varios colectivos e a maioría da xente paga coa tarxeta municipal, que rebaixa o prezo a 0,67. Barato, para min. Mirando outros sitios, creo que está barato. Teño a tarxeta Pas Vigo e considero, bueno, pois que é un precio asequible. Fai pouco que teño, é verdade que o prezo sei que non é moi caro, pero sí que sobe moi rápido. Eu pago coa tarxeta está bastante ben, senón é un poquinho caro, penso, en comparación con outras cidades de Galicia tamén, que eu tamén o collo na Coruña ás veces. Hola. Aquí en Santiago de Compostela podemos coller un autobús urbanos e pagar con estes cartos €1. É a tarifa oficial, pero o certo é que na práctica a maioría de usuarios pagan bastante menos. Os que teñen tarxeta pagan en torno a 36 céntimos por percorrido por viaxe, aínda menos se ese bono é mensual en torno a 15 céntimos e os pensionistas e os menores de 14 anos viaxan completamente gratis. Sí, eso es verdad. Sale más rentable. Primero te ahorras la gasolina o el gasoil, ¿no? Y luego embotellamientos, aparcamientos. Un bo prezo. Incluso o euro que se paga por un billete individual comparado con outras cidades é un prezo asequible. O Banco Central Europeo tenta frear a suba de prezos e decide manter os tipos do xuro. Quedan no 2%. A medida do organismo comunitario contén tamén o prezo dos préstamos que conceden as entidades. O que non se contén é o prezo do Euribor, das hipotecas. O Euribor índice que máis influe, porque é o máis utilizado como referencia nas hipotecas, segue subindo por segundo mes consecutivo. Pecha abril no 2,74%. E en pánico entraron os operadores de bolsa a primeira hora desta mañá cando as pantallas avisaban de caídas do 5 ata do 6%. Finalmente revelouse que era un erro técnico. Realmente as empresas do IBEX 35 estaban subindo un 1%. O susto sí que foi dos grandes. Caen as exportacións e ralentízase o crecemento da economía. Estamos nun 0,6% de suba do PIB de xaneiro a marzo, 2 décimas menos que os meses anteriores. Vendemos menos ao estranxeiro. A economía española ten como principal motor a día de hoxe o consumo interno, o que facemos as familias. E aveciñanse subas nos carburantes, o prezo do petróleo non deixa de crecer, está o barril xa a 126 euros, o nivel máis alto en 4 anos. Mañá Día dos Traballadores, a CIGA ten convocada unha manifestación en Lugo no canto de facela en Vigo, como tiña o Sindicato Nacionalista por tradición. O Partido Popular de Galicia cree que o fan pola moción de censura que se vai votar a próxima semana na cidade das Murallas. Estaba prevista facela en Vigo, pois traen aquí a Lugo. Que casualidade. Isto amosa que a CIGA non está poñendo os intereses dos traballadores e os dereitos dos traballadores por riba de calquer interés. Non, veñen a Lugo a facer ruido e veñen a Lugo a xerar crispación e confrontación. Un pai e os seus 2 fillos moi pequenos tentan recuperarse no hospital despois de acabar co seu coche nun río. Ocorreu en Negreira, acabaron con ese vehículo emborcado despois de bater con outro coche. Outro coche que chocou contra un muro. O accidente deixou en total 4 feridos e xa lles digo que 2 son menores de idade de 2 e 5 anos. Iria. Si, cando os equipos de emerxencias chegaron xa, os veciños lograran sacar do coche aos meniños de 2 e 5 anos, do coche no que viaxaban co seu pai e que agora mesmo está a retirar o guindastre do río Barcala, no centro de Negreira. Outro vehículo que impactou con eles tamén quedou desfeito despois de chocar contra un muro. Foi un accidente brutal e un verdadeiro milagre que non houbera falecidos. Así quedaron os coches despois do accidente. Un boca arriba no leito do río Barcala. O outro, que levaba un pequeno remolque, desfeito contra un muro. Segundos antes, chocaran a escasos metros da ponte de Negreira. O coche do Audi que traía o remolque foi o que deu por detrás ao coche este que acabou no río. Viñemos correndo que nos levou nada, como 10 segundos chegar aquí porque estábamos ao lado. Vimos que estaba o coche boca abaixo.
Sen dubidalo, baixaron a auga para rescatar os ocupantes do vehículo. Un veciño de Negreira e seus dous pequenos de 2 e 5 anos. Por suerte abriron as portas, por suerte. Xa me pasaron o primeiro neno, eu collín o primeiro neno, Silvia, que é a muller de Juan Noia, pois colliu o segundo neno. Os veciños viñeron moi pronto con mantas. A rápida reacción dos veciños e o feito de que o río levara pouca auga axudou a salvarlles a vida. No, se chega aí como iba aí atrás mimado, claro, non se salva. O que peor foi que evacuaron en helicóptero foi o condutor, o pai dos rapaces. Os menores tamén foron trasladados ao hospital tras o sinistro, o máis pequeno está na UCI. A condutora que impactou co muro está fora de perigo e dixo non lembrar o sucedido. Agora toca investigar cales foron as circunstancias que provocaron este aparatoso accidente no centro de Negreira. Con 9 feridos, entre eles 4 policías, acabou esta persecución policial en Sevilla. Unha carreira que comezaba cando un mozo que conducía sen carné fuxía ao percatarse da presenza policial. Antes de que o detiveran, o mozo bateu con 2 coches particulares. E son xa 4 os detidos en relación coa morte de Jesús Tavira. É un empresario que apareceu enterrado nunha casa de Alacante. Esta mañá pasaban todos a disposición da xustiza. Un deles é un empregado co que ao parecer o falecido tiña desavinzas por cuestións económicas. Foi na casa dese empregado onde o martes a policía localizaba o cadáver. E trasladan de novo de cadea a Rosa Peral. É a muller condenada a 25 anos cando o seu amante polo asasinato da súa parella. Ese asasinato coñeceuse como crime da Garda Urbana, lembrarano vostedes. Todos os implicados eran axentes da policía. Rosa xa foi trasladada 5 veces dende que ingresou en prisión en 2017 por mal comportamento. Os membros dos grupos de emerxencia supramunicipais de Galicia manifestábanse hoxe en Ourense pedindo un cambio de modelo, porque queren integrarse na mesma estrutura que os consorcios provinciais de bombeiros, son os que dependen directamente das deputacións. Tamén se concentran ante a Comisaría da Policía Nacional de Vigo. Os sindicatos denuncian a situación do cadro de persoal Vigo-Redondela e piden máis efectivos e melloras. Necesitamos un catálogo actualizado que serían unhas 100 personas máis para a actualidade, para neste momento. Para anos vindeiros, pois, farían falta uns 200 e non están contemplados. Temos unha comisaría do 2013 que ten moitísimos problemas. Ten filtracións, goteiras, o aire acondicionado non funciona. Se ten que facer trámites na policía en Santiago, este atento, porque mentras non se rehabilita o edificio que se incendiou no mes de febreiro, a policía ten outra sede temporal, Mercedes. Si, neste baixo comercial de grandes dimensións estará a nova sede provisional da Comisaría da Policía Nacional en Santiago. A falta duns trámites administrativos, este espazo permitirá reorganizar nun só sitio os servizos de atención á cidadanía, como a expedición do DNI ou a tramitación de denuncias. Situado na rúa Feliciano Barrera Fernández, no barrio de Santa Marta, acollerá a comisaría mentres duren as obras de rehabilitación en Rodrigo de Padrón. Lembremos que desde o pasado mes de febreiro, cando se produciu o incendio da comisaría, máis de 200 policías traballan nun edificio auxiliar que se lles queda pequeno e en furgonetas para os trámites relacionados cos DNI na Praza do Obradoiro. Xa lle lo mostrábamos na nosa portada a persecución dunha narcolancha en Huelva. Cando os descubriron, os 4 tripulantes tentaron fuxir a toda velocidade. A bordo levaban 4 toneladas de haxís e mesmo lanzaran ao mar algún dos fardos. En Murcia quedou desarticulada unha organización criminal dedicada ao tráfico de cocaína a grande escala. Ten ramificacións con outras comunidades autónomas. Os axentes detiveron 9 membros da banda. Xa identificaron o cadáver que aparecía nun edificio en ruínas en Vigo, é o dun home de 33 anos. A autopsia descarta unha morte violenta. A Policía Nacional identificou o cadáver que apareceu na tarde deste mércores no interior desta casa en estado ruinoso de Vigo. Trátase dun home nacido no ano 1993 e sobre o que non consta ningunha denuncia por desaparición, segundo confirmaron fontes policiais. Sobre a causa da morte, a autopsia confirmou o avanzado polos investigadores e non se atoparon no corpo signos de violencia. Era un señor que venía aquí a dormir,
venía a dormir e seguramente se quedou aí ya. O cadáver foi localizado despois de que varios veciños alertaran cheiro que saía do inmoble situado no barrio histórico de Vigo e frecuentado por persoas en fogar. O corpo presentaba un avanzado estado de descomposición, polo que todo apunta a que a morte se produciu hai varios días. Desde hace unha semana así está a porta aberta, que foi o que foi estrano, a verdad. Y hacían sus necesidades en el patio de atrás, que da justo a nuestra casa. Aparte de eso, había ratas, más de una vez subían por la fachada, le entraron en el balcón de la señora del primer piso. O edificio foi precintado pola policía para facilitar o traballo dos investigadores. Tamén hai novidades na investigación da morte dun mozo de 18 anos que caeu ao río Gafos en Pontevedra. A policía confirma que a hipótese que cobra forza é que esa morte foi accidental. Un rabaño de máis de 100 cabras en Mugardos ten en xaque os veciños de varias aldeas. Denuncian que campan as súas anchas pola estrada. Para atallar o problema, eses veciños decidiron recorrer a Valedora do Pobo. Son algunhas das cabras que amolan os veciños de Mugardos e Ares. E agora mismo debe ter 100, pois xa tuvo máis. Paseo unhas e morreron. Ella, según ve que estás plantando, ella coge e te echa os cabros para allí. Unha situación que, segundo aseguran, estalles a causar importantes perdas económicas. Nós non temos nada contra a señora, pero se non está ben, a teñen que internar. Alertan tamén do perigo que supoñen estes animais para o tráfico. Ya hubo un accidente y quién no dice que haya más, ¿no? Saltan la cabra, pero cuando salta el macho de la cabra, pues os podéis imaginar. Levan aturando todos estes problemas desde hai anos sen poder falar coa dona das cabras. Hai pruebas de que rompeu pezas de tratores, agredeu a xente que estaban ali, e temos que ir varias xente porque minte moitísimo. Fartos de que ninguén os escoite, decidiron recorrer á Valedora do Pobo. Queremos que miren das cabras, porque as cabras non están ben, tampouco están saneadas, non están chipeadas, non ten seguro delas tampouco, e tamén que miren dela. Tamén queremos levala a asuntos sociales. Confían en que así chegue a solución definitiva. E estas son parte dun grupo de vacas que caeron por un desnivel en Pena de Mouros, no concello lucense de Taboada, un desnivel importante, como vemos nas imaxes. Os animais quedaron sen poder ter unha vida de escapada, sen poder sair. Creen que un lobo ou un xabarín puido asustalas. E que escolleron o peor dos camiños. E foron parar a un precipicio na viña e que, o sea, unha zona casi inaccesible, con as pendientes brutales, o sea, chea de matorral, o sea, eu creo que en todo o concello non sei se habrá sitio peor para ir parar. O dono das 19 vacas que caeron polo desnivel está moi preocupado por poder recuperar o resto dos animais. Algúns, de feito, están mortos. Andrea, como van esas tarefas de rescate? Apoiado, por certo, polos veciños, non? Efectivamente, Marta, pois o que sabemos polo de agora é que nesta xornada foron rescatadas dúas vacas, unha delas pola auga, polo pantalán e a outra por esta ladeira que está desvendo en directo. Foi rescatada tirando dela por unha corda. Lembramos que son, como dicías, case unha vintena de vacas xovencas que caeron por esta ladeira entaboada e algunhas mesmo morreron polo forte impacto. Neste operativo están sendo clave os veciños, tamén Protección Civil e Sanidade Animal, que levan todo o día facendo camiños pola zona para poder rescatar as vacas de Santiago, tirando polas cordas. Aínda non se sabe que puido pasar, pero as primeiras hipóteses indican que tal vez puideron levar un susto pola presenza de algún outro animal na súa zona, como por exemplo o lobo ou o xabaril. Unha das maiores fortunas dos Estados Unidos ten estes días o seu yate amarrado en Vigo. Este o que lles ensinamos, o Mogambo, unha propiedade dun dos fundadores de WhatsApp. A embarcación que ven está valorada nuns 65 millóns de euros. Atracaba o luns na dársena de Bouzas.
Ollo, se queren inscribírense por primeira vez no Inserso, dense presa porque hoxe é o último día para facelo. De momento a muller traballa, co cual as vacacións témolas comprometidas polo traballo da muller. De momento que non o fixen, pero no futuro, nas próximas que haxa, este ano xa nada, creo que nada, pero nas próximas creo que sí que intentarei inscribir. Para este ano quedan horas porque hoxe remata ese prazo extraordinario para inscribirse no Inserso e poden optar a algunha das prazas de viaxe. A temporada remata en xuño. Hoxe remata o prazo extraordinario para acreditarse no Inserso e ter dereito a unha praza para viaxar. Se eres xubilado ou tes 65 anos cumpridos, podes optar a viaxes de Inserso. Hoxe remata ese prazo extraordinario para a tempada 25-26. Quedan horas para inscribirse no rexistro, non para solicitar unha viaxe. A xente ven pensando que hoxe é o último día para reservar viaxes, pero non é así. Ti se estás dado de alta, podes reservar viaxes, sempre que haxa plazas, claro, ata uns días antes de cada saída. E hai viaxes ata xuño. Outra cousa é que queden vacantes. As primeiras en esgotarse son as opcións de sol, sobre todo as illas, Andalucía e o Levante. Fun a Valencia, Sevilla, Canarias, Tenerife, Lanzarote. Para eses destinos agora mesmo non quedan prazas, pero pode xurdir algunha oportunidade por unha cancelación. Se hai xente anotada xa para a lista de espera para esa saída concreta, pois automáticamente pasa esa viaxe a esa persoa que está en lista de espera, pero se non, volvense a poñer á venta. Entón, que a xente non se desanime. Para os que xa se acreditaron algunha vez aínda que nunca viaxaran, a renovación é automática e non teñen que volver a inscribirse. Para esta vez creo que vamos deixar así, a ver se para a próxima intentaremos. E hoxe Ortigueira recuperou 770 anos despois o privilexio rodado. É un documento medieval que lle foi outorgado por Alfonso X pro recoñecemento como vila. Localizárao en Madrid nos anos 70 Camilo José Cela, que o incorporou á súa colección persoal e agora a Fundación cedeullo ao Concello. Imaxen de Galicia en Seral se explica concello a concello. E os concellos que teñen moita historia como esta, está moi ben que a recuperen, que a documenten, nunca mellor dito, e que fagan que se coñeza. E seguen no aire as bolsas de investigación Ramón y Cajal que solicitou a Universidade de Santiago. Quedou fora da última convocatoria de contratos post-doutoramento porque non completou correctamente o procedimento burocrático que hai que facer. Dende a Xunta pídenlle á Universidade que negocie co Ministerio e que lle pida que sexa flexible. Ver se é posible pois, que haya a flexibilidade necesaria para que non suframos pois, un mazazo deste tipo. Aparte, desde a perspectiva nos últimos anos de captación deste tipo de investigadores, Galicia iba moi ben. De feito, a USC é a segunda universidade de España que máis en Ramones y Cajares capta, non? Hoxe hai 35 anos inaugurábase unha das iconas de Vigo. Falolles do Monumento dos Cabalos, simplemente os cabalos tal vez, no centro da Praza de España. Inaugurouse baixo unha intensa pitada dun cento de veciños porque protestaban por outros proxectos polémicos do alcalde da época, Manuel Soto, no que sería o último ano na alcaldía. A escultura concibiuse como unha homenaxe do escultor tudense Juan Oliveira aos que vagaban salvaxes no veciño Monte do Castro. Os cabalos rivalizan aínda hoxe por quen representa mellor Vigo con outro coloso, Sereo, inaugurado uns meses máis tarde. Tamén se cumpren hoxe 20 anos desde que pechou a central nuclear de Zorita, en Guadalaxara. Daquela o desmantelamento obedeceu ao final da vida útil da instalación e a unha corrente política que apostaba pola fin desa enerxía. Hoxe a situación é distinta. Europa é vulnerable enerxéticamente. Bruxelas decidiu declarala actividade económica sostible. Ímonos un momento a 1968, nese ano quedou inaugurada a central nuclear de Zorita. A primeira en España tivo unha vida útil de 38 anos e funcionou a pleno rendemento. As cousas mudaron en 2002, xa estaba obsoleta e a corrente de opinión dominante pedía o peche dese tipo de instalacións. Así que a central de Zorita pechou hai 20 anos, un 30 de abril de 2006. Era un compromiso do goberno de Zapatero que prometía pechar todas as centrais de España. Na actualidade aínda quedan 5. Hoxe, a Unión Europea se debate entre a sostibilidade e conseguir garantir a súa independencia enerxética. Por iso, hai 3 anos, declarou a nuclear como actividade económica sostible.
O 12 de agosto, algo antes das 8:30 da tarde, o día vaise volver noite por mor da eclipse solar. En páxinas como a do Instituto Xeográfico Nacional poden consultar que porcentaxe de penumbra haberá na súa localidade. Despois de rozar Islandia, a sombra da lúa situarase sobre Galicia. A nosa comunidade é un lugar privilexiado para a observación, ben sexa fora ou ben sexa a través da Galega. Antes diso, hoxe, 30 de abril, é o momento para prepararse, o día espello de eclipse de sol. Isto significa que temos que ver onde deberíamos situarnos para ter unha boa visibilidade, pero non se preocupen se este serán atopan o ceo nubrado. Os galegos tamén podemos facelo ensaio con realidade virtual. Investigadores do Instituto Galego de Física de Altas Enerxías e dunha das súas spin-off desenvolven unha ferramenta de realidade virtual pensada para ver a eclipse como a un astronauta, pero tamén para contemplala desde algúns dos lugares máis emblemáticos de Galicia. Poder ver ou sentir esa experiencia inmersiva e ademais poder ver o eclipse dende diferentes localizacións galegas, principalmente. O Castro de Santa Tegra é impresionante como verías ali encima do castro, a Guarda por debaixo, o sol no horizonte. A ferramenta permite ensaiar a eclipse mesmo en datas afastadas do 30 de abril. Coa ferramenta de realidade virtual podemos facer o mesmo en calquer outro día. Saber que da Cidade da Cultura pois vamos a poder ser capaces de velo moi ben, mentras que no Obradoiro non seríamos capaces de velo porque vería tapado, ou puntos onde vai a ser total ou onde vai a ser parcial, esa parcialidade como vai a ser, ainda a través da base de datos de posicións astronómicas da NASA. Contannos que coa eclipse de sol que se viu na área próxima ao ecuador terrestre en 1919 se confirmou a teoría da relatividade. Observando como a luz emitida por unha estrela se curvaba en presencia dun obxecto masivo. E por iso afirman as eclipses son unha grande oportunidade para a ciencia. Xa viron as lentes de realidade virtual dese ensaio, tamén na eclipse do 12 de agosto haberá que usar lentes, unhas homologadas como estas que ven. Sen elas non se poderá mirar directamente o sol. O Colexio de Ópticos de Galicia recomenda probalas xa neste día espello. A eclipse vaise poder seguir tamén na Galega, que ten unha programación especial xa activada dende días antes. Oxe, como falaba Marta, as nubes sí que predominan, pero é certo que a chuvia nos dá un descanso, pero non se hai que confiar. Chuvisca desta hora nalgún punto de Pontevedra, tamén ao longo da tardiña, en zonas do interior, sobre todo canto máis ao norte da provincia de Lugo e da Coruña tamén podemos ter algún chubasco, bastantes nubes, pero tranquilidade. Temperaturas alrededor dos 20 graus, é certo que desta hora, aínda que non o crean, as máis elevadas témolas no norte de Lugo. No Valadouro, o termómetro da estación que ten ali Meteo Galicia marca 22 graus. O que non cambia que despois dos deportes vimos e contámoslo todo. Ata agora os robots utilizábanse para o entretemento, para servir os humanos ou axudarlles en tarefas pesadas. Agora coñecemos a Sofía. Esta humanoide debutou en Hong Kong cantando pro público acompañada por unha orquestra en directo. A súa voz e a súa expresividade son froito dun gran proceso de perfeccionamento para que a robot simule a emoción dunha intérprete clásica. Pero Sofía ten que ter coidado, porque acabamos de descubrir un rival para ela, este que baila reggaetón. A verdade é que non sei se escoitábamos ben esa cantante robotizada. Lego, o universo de ladrillos de plástico nacía en 1932 no taller dun carpinteiro danés e dende entón ata 3 xeracións gozaron cos seus xoguetes e cos videoxogos. Dende hoxe, Lego conmemora o 30º aniversario do seu salto dende o mundo analóxico digital en Málaga, cunha exposición no Museo do Videoxogo. Unha experiencia inmersiva con máis de 80 pezas de sagas como Minecraft, Super Mario ou Sonic. Percorrendo esa exposición, dicimoslles ata mañá.